chamo-me Leticia, son colaboradora activa deste espazo que chamase Xuntas, é un centro social ocupado autoxestionado. E, bueno, os que dedes a sesión da tarde explicaremos brevemente a nosa experiencia, explicaremos como traballamos. E, bueno, desde o centro social, dicir que estamos encantadísimos de que fagades isto aquí. Para nós é un proxecto que, vamos, que pensábamos que se nos iba das mans, porque é un proxecto que para nós é, vamos, inalcanzable, pero, bueno, intentaremos empaparnos das mellores ideas que podan surgir aquí para aplicalas no noso proxecto e que todo salga. Bueno, sen máis, quedan inauguradas estas jornadas. Espero que todos disfrutedes, estades novos a casa, a cociña no baño por ali, o bar aquí e as hortas por ali. Podedes pasar o que queirades e preguntade o que queirades. Moitas gracias. Bom, antes de máis, as benvindas e benvindos todos. Non sei se sabedes que realmente isto comezou ata a noite, houve unha xornada de convivio, unha persoa que era para falar e algunhas outras estiveron ata as altas horas discutindo e falando de outra cousa, entón tocou a mí un pouco facer unha breve presentación. Notas técnicas. Para empezar, queríamos explicar un pouquinho cal era a nosa idea para recorrer o día. En principio, íbamos facer unha pequena presentación de onde ven este proceso, para que eu confío que a maior parte de vos teñáis lido o chamamento que se publicou, porque en parte o que pretendemos é discutir iso, entón se non se leu é un pouco complicado, non vamos a explicar iso en detalle, mas está tamén un PDF aberto ali naquele computador, entón se alguén quere non o leo, quere ver rápido os pontos que están ali, entón en principio eu vou facer unha presentación moi breve, porque xa estamos correndo tarde, despois vamos ter un debate sobre o conceito de revolución integral. O conceito de necesidade de revolución integral. Para iso, pedimos a Félix que viñese a facer así un pouco de presentación inicial e despois realmente que teñamos un debate aberto entre todos, non? Non sei se toda a xente está familiarizada un pouco co conceito. Trouxemos a Félix porque na obra que ten, en varios libros, incluído este Revolución Integral do Crecimento, é un tema que prácticamente en toda a obra que ten se trata con bastante detalle, e xa tamén en 2010 lanzaron un documento que tivo bastante percorrido, que era 25 pontos para unha revolución integral. Entón, ligado tanto á transformación institucional como tamén á propia transformación persoal como suxeitos. Entón, nese sentido, teremos un pequeno debate, vai estar centrado niso, no conceito de revolución integral, non noutros aspectos que ele ten tratado, e, sobre todo, é para provocar un pouco esa discusión inicial. Despois, a idea é comer, quen queira comer aquí, vai a ver que algo por aquí, e tamén, se non, quen queira comprar algo, traseiro, ou comer fora, pois a vontade. E a idea ás 4, comenzaremos de novo, apresentando proxectos. Entón, aquí sei que hai xente de varios proxectos, algunhas persoas xa nos dixeran que queren apresentar, para ver un pouco o resto da xente saiba o que se está facendo. Entón, o que si vos pediría é que, se tedes pensado apresentar o vosso proxecto, sexa un proxecto persoal, dun grupo, un colectivo, o que for, falemos con Marcos, que é o meu compañeiro aí, para tentarnos arranxar un pouco o tempo para asegurarnos que todo o mundo teña o seu tempo. Algúns colectivos xa avisaron antes e temos unhas faixas de tempo asignadas para eles, mas quen queira intervir e por favor facedlo, faremos iso. E depois, na última parte, que comezará talvez ás 5:30, máis ou menos, o programa é flexible, vamos ir vendo en función de como vai a cousa, e xa sería propiamente unha asamblea. Entón, que a asamblea sería para decidir varias cousas. En primeira, se cría o nodo Galaequia. Vou explicar un poquinho onde ven a cousa. E depois, se se cría, se se decide crear, é que vamos facer, non? No segundo chamamento, que é o chamamento por esta convocatoria, explícase un pouco que se supón que podería facer ese nodo e que outras cousas imaginaríamos. O
o chamamento para un encontro internacional para un bloque para a Revolución Integral nace en Cataluña, foi un tema que xa leva anos destilando no entorno da cooperativa integral catalá, de distintos movimentos, supoño que coñeceis, o grupo de Rebelaos, as iniciativas aí tamén por algunhas que ten feito o Enrique Durán e outra xente, entón que é, digamos, o caldo de cultivo no que se fai este chamamento no fin do ano pasado e públicamente no inicio deste ano. A idea é que este ano se faça en Barcelona, posiblemente, ainda non ten data, nin un formato claro, un encontro para crear un bloque aberto, internacional, para promover o conceito e a necesidade de revolución integral. Nese momento, no que se fez ese chamamento, inclui unhas bases ou uns principios ideolóxicos sobre os quais se sustenta ese conceito de revolución integral. Se todo o mundo viu o chamamento, aí xa se define o que se entende por revolución, por integral, e o que son os 6 pontos dese chamamento. Inclúe o tema de cuestións moi básicas, non sei se credes que lees a lista, bueno, non sei, de caso non sabemos do que estamos falando, inclúe pontos como unhas relacións humanas equitativas basadas na liberdade, autoorganización e asambleas populares soberanas, cada un destes pontos ten a súa concretización, algo común e algo público, que inclúe recuperar a propiedade como ben común, como pose de control popular, constituir un sistema público cooperativo e autoxestionario desde o apoio mutuo, liberar acceso a información e coñecimento. O cuarto ponto é unha nova economía basada na cooperación e nas relacións de proximidade. O quinto é cooperar con a vida, con a natureza, e o último é como podemos facelo. Entón, se alguén non o leu, por favor, que en algún momentiño vai, botelle unha ollada, son 3 páxinas, e así depois, cando nos metamos no debate, pois, teremos máis fundamento. Xa está aberto aí, entón, pois, o que faremos na tarde é precisamente ver un pouco. A idea é que unha cousa que se lanzou desde o grupo que promoveu isto, que son xente que está en Barcelona, é que a organización do encontro e do bloco se faga a través de nodos locais. En Cataluña, o nodo local para Cataluña, o biorregional, creouse fai un mes, creouse no mes de... no fin de abril foi a reunión. Creo que había varias outras reunións marcadas en distintos sitios, creo que en Aragón iba a haber unha, non sei, en outros lugares. Nos contactáramos con eles, nós somos un grupo de xente, estamos a título individual, cada un aquí é seu pai e súa mãe, mas en fin, contactamos con eles, comentamos, e había outra xente que tamén se tiña mostrado interese, e decidimos facer un pouquinho o proceso organizativo para que houbera este encontro. Entón, a idea é constituir un nodo local, que na nosa proposta é o nodo Galaé, que sería para Galicia, norte de Portugal, mas en fin, todo isto está aberto a discutir despois como podría ser. E depois, a través dese nodo, cando se críe, pois será cando poidamos decidir como contribuir tanto para o proceso, digamos, internacional, como a como concretizar e a que facer del no noso ámbito local. Entón, pois... hai outro tema. Tiñamos uns pedidos para gravar parte da... polo menos a parte inicial da conversa do Félix. Depois podemos gravar ou non o debate, en función de quen quere ser gravado ou non. Entón, en función diso, vemos tamén como se hai alguén que quere non ser gravado, pois paramos aí, ou se non é inconveniente gravamos o debate, ou gravamos só as respostas, en fin, eso, se queredes, vémoslo despois, ou en fin, en función de como esteades cómodos, non? Entón, sen máis, se Félix queres comezar, partillar unhas ideas connosco, e depois podemos continuar con o debate.